Que tal, señoras e señores? Son as 6:32 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Hoxe tamén con dúas persoas maravillosas que pasen, por favor, Xulio Mato e Estefanía Colmeiro. Estáseme poñendo unha cara de galloso? Sí, verdad? sí. Eu e verte dixen, ostras, xa é viernes. No. Está ben, eh? Sí, sí. Vedesme capacitado? Eu sí. Sí. Galicia quérete. Galicia Sí. quere. O pueblo quérete. Bueno, para que me diga eso, para que me diga... Non sei quen lle pajaría a Estefanía para que me diga eso. No, Bueno, ben o sei. Bueno, pagaches de ti. En calquera caso, sabes que este é o meu super programa, o noso super programa A Voltas co Prato, e non sei se tedes algunha idea sobre o que poidamos cociñar hoxe. Sí, algunha temos. Eu non. Eu veño a sorprenderme. Bueno, vamos a intentar sorprender a Xulio Mato a través de Socorro de Camelle. Son Socorro de Camelle e gustenme moitos figos. Teño unha figueira na miña horta e entroulle o bicho ano pasado máis este. Os que están sin bicho, eu aproveito para facer un pudín de figos. Escurrimos o suero do requesón. Lavamos os figos, pelados e troceados. E triturámonos na metidora, facendo o puré de figos. Poñemos as yemas co mel, removemos e facimos o puré dos figos co requesón, o leite e a fariña, hasta que tea toda unha cremiña ben feitinha. Entregamos a masa no bol 40 minutos no forno a 180 grados e vai salir riquísimo. Servímolo frío, decorámoslo con figos. Veredes que rico vai estar. E vive Camelle, o meu pueblo, que é maravilloso. E os figos tamén. Camelle é maravilloso, e os figos tamén, e o aplauso para Socorro de Camelle. Que auténtica artista e ademais unha auténtica crack dos figos, polo que parece, eh? Sí, que sorpresa, os figos. Sí. Que sorpresa, eh? Por qué? Pois a mí non gustan. Xulio, para, No, Xulio. a meu pai tolea por eles, mi irmán Iba a tolea por decir, eles. eu tamén toleo Todo o por mundo, eles. Pero a mí non me gusta. Vamos a ver, tens que cociñar figos e non, os figos non é o teu. No. No. É que Xulio non sabe de Recoñezo figos. que ten que ser un manjar, porque moitísima xente lle gusta. Sí, Para mí toleo non. por eles. Vale, e a miña pregunta é a seguinte. Dende a miña ignorancia, ides intentar... Como sempre, desde a tua ignorancia. Ides intentar facer o pudín de Socorro ou non? Eso é bueno deixar para outro día. Que me parece... Doble traición para De Socorro. feito, seguramente, tengo que facer pruebas, pero seguramente así sí que me gustou o figo. Co pudín de Socorro. Claro, porque leva requeixo, leva máis requeixo. cousas. Non como co que vas facer ti que non che gusta. Eu xa lle meto outra cousa para que me guste. Que vai ser? Yogur. Eu meto yogur, un yogur natural, meto galleta, fagolle un salteadiño así con mel e azar. Pero que vai ser? Unha lambetada? Unha lambetada. Ah, unha lambetada, Home, vale. claro, home, con figos. Vale. Pois Xulio Mato vai facer unha lambetada. Veremos que tipo de lambetada é. E se conquista a Socorro. E Estefanía? Xulio está moi perdido, porque con figos hasta podes facer salgados, Oh. Xulio. Pero Moi bueno, a ben. miña proposta tamén é doce. Vale, moi ben. Despois de soltar ya vai poder tamén unha sobremesa. É que a min toleo polos figos, entonces tanto me gustan en salgado como en doce, pero vou facer unha milfollas, decanteime polo doce hoxe. Tes figueiras na casa? Meu pai, Teu pai ten figueiras? claro, eu non teño nada, pero meu pai Ti non tes nada. ten de todo. Pero alguén terá que herdar. Efectivamente. As figueiras. Sí, sí. Bueno, milfollas con crema, entendo, figos, que máis? Sí, con crema de queixo Oh. e con unha crema pastelera. Ui, Sí, pois, señoras e señores, cociñamos figos. Hoxe non voltas co prato, a ver que sai de aí. Marchamos con Figo Mato. Veña, vamos alá. Luis Figo, o grande xogador do Barça e do Real Madrid, eh? Moi ben, a do Inter de Milán. O primeiro que vou facer vai ser coller os figos, vale? Moi ben. Mira, para estas receitas... Pero non lle estés alerxe nin nada, quero dicir, podes manipularlos, non? No, conto unha anécdota da alerxia dos figos. Sí. Miña filla unha vez correndo cortouse cunha folla dun figo e eso infecta moito. Ah, infectan moito as follas das figueiras. Según ela, é alérxica aos figos. Vale. Cal das dúas? A pequena, a que non lle gusta nada. A non lle gusta nada. E a maior sí. Sí, mira, estoy quitando o rabiño ao figo, a maior proba de todo, ela polo menos proba. Mira, aquí teño mel,
Galego, por suposto. Queres que prenda isto? Sí, prendeo, pero non moi fuerte, porque queremos que licúe un poquinho O sea, que poño 3, un pouco máis. No, 5, 6, por aí, a tope, non a tope. Vale, 5 é mesmo. Mira, aí vamos a botar tamén auga de azar, vale? Auga de azar, a ver, espera. Mira, como esto é todo aroma, isto é Sevilla. Cheira, a feira de abril. Hombre, laranxos, eso é. Que ben cheira. Mira, entón... Ule super ben, que pasada. Mira, que si o levo azar. Sí, vale, Xulio, moi ben. Sabes que é a flor do laranxo. Do laranxo, sí. Entón, mira, este que vai levar mel, vai levar azar. Vai levar figos. E despois... Teño aquí 2 yogures que vamos ir transformando pouco a pouco para facer 2 capas diferentes, pero para eso primeiro necesito isto. Despois vou rematar con crocante de galleta. Estáme suscitando un pouco de curiosidade a receita de Don Xulio, Curiosidade polo menos, mira que... A mí o figo non me gusta, pero imagíname como sabe, podo facer un platazo con él. Non sei como sabe. O que pasa é que, bueno, non me gusta sobre todo a textura que ten granulosa, entón... A xente da casa se sinte mal co que di Xulio Mato, que chame 664-483419, chamádenos por favor a voltas co prato. Recordade que estamos facendo figos, si que queremos saber se vos cociñades figos ou se tedes figueiras e comedes os figos así, porque hai moita xente que lle dá o figo. Meu pai ten 78 anos e sube a figueira a comer figos. Nós tamén teñamos figueira na casa de meus avós e comíanse moitísimos, así que chamade 664-483419 e recordade que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutra. Tío, o sea, quer decir, a túa semana de presentador xa pasou. Deixa ir. Bueno, mira, ves como está licuadiño xa? Ala, é claro, é que o mel nada que lle das Claro, enseguida licúa. Ai, que me encanta o mel, é unha pasada. Enseguida licúa, entón agora xa lle dei un poquinho máis de caña aí e vamos meter os figos e vamos deixar que se cociñen aí con cuidado de que non se nos rompan nin desfagan. 3-4 minutiños. Ten unha pintaza maravillosa. É importante que este boca abaixo que é o corazón do figo, dá igual. Vamos ir girando. Vale, vamos ir virando. Porque si vou poñer todos para un lado para despois saber cales girei. Vale. Marchamos con Estefanía Colmeiro a ver que é o que está facendo a nosa querida. Hola, Estefanía. Hola, Cañotas. Como estás? Estupenda. Vamos ter que ir a forno. Coméntoche. Escueta, directa. Acordaste que vou facer 1000 follas, non? Si, eso dixeches. Pois para eso precisamos unha masa follada. Masa follada? Vale, merqueina, en este caso, e corteina en 3 anacos para facer... Masa mercada? As capas. Vale. E agora ao forno. Vale, canto tempo vai ir ao forno? Veña, ao forno vamos a 220 grados para precalentar. 220, precalentamos. E 15 minutos a 200 grados, aí baixamos e cando metemos, vale? 15 minutos, 200 grados, e despois baixamos, vale? Pois vai quedar facéndose aí esa masa follada, masa mercada de Estefanía Colmeiro. E que máis vas facer no teu 1000 follas de figos? Vale, nunha capa vai a levar a crema pastelera, entón puxen a infusionar aquí 250 mililitros de leite. Claro, a crema pastelera sempre é unha idea maravillosa, porque nos encanta, pero a miña pregunta é, vai ser por capas, non? Como dis ti. E unha capa vai levar a crema pastelera. E noutra capa, crema de queixo. Ah, que rico vai estar iso, por Dios. Con figos, e así vou alternar. Vale, moi ben, gústame. E eu tamén vou saltear os figos. Tamén nos vas pasar pola tixola? Pola tixola. Pero non con mel. Pero si con cardamomo, con viño doce e con canela. Cardamomo que é un aromático, non? Si. Falamos de él, creo que a semana pasada. Pode ser. O que pasa é que eu ás veces borro os programas da miña mente, entendes? Dispersas. Disperso, así, desaparece. Tes esa tendencia. Teño esa tendencia a dispersarme na vida, sí. Son así. Bueno, pois temos aquí os aromáticos. O cardamomo é esa semente que despois vou a machucar. Claro, o cardamomo é, atención, xa me acordo, o cardamomo é esa cousa que así non cheira, pero despois ábrela. Sí. E cheira moitísimo por dentro. Sí. Vale, de feito, se te aburres, podes coller o mortero e machucar aí cardamomo. A ver, se queres que faga, fago, pero aburrir non me aburro aquí. Non te aburres, vale. Pero se queres, vou non facendo, non teño problema. Eu como te vexas, vamos. A ver, vexome un pouco forte, a ver. Veña, vamos aló. Botamos as sementes aquí dentro do mortero. Atención, Galicia. E veña, valle dando. Atención, Galicia, porque, vou non decir, Cañotas vai traballar. Veña, a facer bíceps. Entón, teño que machucar así, na máis, non? Sí, machuca e con forza, con xenio. Ostras, pero sí que están duros. Vale. Ou ti moi blando. Ou moi blando. Figos, cardamomo, cañotas traballando, esta receita vai ser increíble. Unha explosión de sabores. Teño que pedir socorro. Vale, veña.
Socorro, por favor, ven aquí. De Camello, un aplauso para ela. Hola, Socorro. Hola, Socorro. Buenas. Uy, que estás facendo aí? Ven pa aquí, ven pa aquí. Moita forza estás facendo? Ui, ven aquí, Socorro. Teño que machucar o cardamomo. Ai, pois machuca que eu non teño forza. Vale, pois machuco eu. Pois machuca eu. Vale, perdón. É que eu teño esta meña mala. A ver, espera, cheireche ben ou non? Ainda non cheira moito, pero bueno, un pouco Cheira, sí. Verdad, un pouco sí, voulle dar un pouco máis. Bueno, Estefanía, xa que estamos aquí con Socorro, explícalle que vai levar a túa receita. Boa tarde, Socorro. Buenas, Estefanía. Eu non me animei co pudín, tes que perdoar. Próximo día, a ver se me animo. Ao seguinte. Vou facer unha milfollas. Bueno. Unha milfollas nunha capa voulle poñer crema pasteleira e noutra capa crema de queixo. E as dúas van a levar figo, que eu vou a saltear agora mesmo. Podes deixar o cardamomo. Vale, E así atende como salteo o figo, vale? O figo... Algo máis? Queres que faga algo máis ou está ben así? No, está ben, está ben. Vale, pois veña. A sus órdenes. Sí. O que me diga ela, ves? É ben guiadiño, podelo levar Ai, para casa. é moi borrapazo. Sí, é borrapazo. Ai, é borrapazo. Cando dorme. Vale, Cando dorme na máis. A ver, entón, estás salteando aquí os figos, non? Os Que dicías figos. que os ías saltear con viño doce. Con viño doce. Que máis? Que debo engadir e deixamos Ahí está. que reduzca. Oh, que ben. E vamos a poñer a ramiña de canela que extraviei. Estaba por aquí a Está ramiña de canela, sí, a Aí. ramiña. E vamos a poñer este cardamomo, hai que sacar o que é a parte de fora, que é a cáscara, vale? Quedámonos coa semente. Non estou tan posto aínda. Bueno, que pintaza, Fixestes o que pudeste. Sí, fixen o que pude. Efectivamente. Bueno, estando vendo na casa e tiña unha pinta espectacular, o que está facendo Estefanía Colmeiro, Ai, Vale. mira. Sabe cheque aquí, que eu tiño moi boas solideiras de Nuestro Señor. E agora deixamos así cociñar nada, que guai. 4 minutiños Vale. para que colla ben todos os aromas e xa retiramos do lume, que ao final o figo é unha froita que se cociña moi rápido. Moi rápido. A min encántame, pero Sí. eu coño un anequiño de pan a bon pa figueiras. E con pan e figo así na Pois máis. mira, Sí. Socorro, aquí Que tes boa a dous idea. rapaces que non lle gustan os figos. Sí. Te lo puedes creer? Tan bons A mí como está empezando a gustar, ¿eh? Tan bons como son para limpar. Vamos con Xulio Mato, Ai, vamos con Dios Xulio Mato. Bótate pan, Socorro, fai favor. Ai, sin favor. A ver. Teño aquí uns que saltei. Mira, vou te enseñar para que os vexes. Boa tarde, primeiro. Buenas. Para que Buenas vexas, tenga mira, usted. mira que brille teñen. E que pintaza. Estes están xa salteadiños con mel e azar, auga de azar. Si decías que era dozo de Estefanía, a este tamén lle chega, Xa verás como non, porque isto vonos escurrir para que quede o figo limpo de xarope. Porque E como sobraron estes contamos ya todos, Socorro, Xulio, contamos ya Socorro que vas facer unha lambetada. Vou facer unha lambetada. Correcto. Ajá. Con yogur, galleta e figo. Estas cousas dulces todas son lambetadas, Todas son lambetadas. Son lambetadas. É certo. Mira, ves estes vasos? Pois eu vou facer aquí unha base de yogur Ajá. dunha maneira, un pouco máis de yogur de outra Espera, maneira. sigue quieto, aí moi Arriba ben. os figos. Aí está. E encima a galleta. Aí está. Alabados e Vale? Dios. Alabado, Fixéchelo ben. por sempre bendito e alabado. Alabados e Dios. Vale, mira, e Alabados como e me Señor. sobraron todos estes, isto xa o teño listo, vou non deixar reposar un pouquiño. Claro. Isto, entón apartamos, e aquí teño auga e azúcar para facer, como ves, Un xarabe, carameliño, vale? non? Un xarabe. Entón, o que vou facer é saltear. Unha caramela, xarabe. Vou facer unha conserva con estes. Vas como... Claro, entón, vámonos saltear un pouquiño neste xarope para que faga de conservante. Estou alucinando. E vámonos embotar. Espera, entón, os que che sobran, ti colles na figueira, colles 300 kilos de O problema do Onde vas? Os que sexen. Alabados e Dios. Os que sexen. E os que che sobran despois de facer a tua receita, pásalos por azúcar e auga. Claro, no, faz un almíbar, Un almíbar, sí. Un almíbar, tamén o mismo con Un cuidado, que xarope. non rompa, simplemente un salteado para que se enchopen do almíbar e metémolos En nun conserva. bote, Que e claro, e fácil. vámonos a facer o baño María, entón se acaban de cociñar. Bueno, Porque van a estar 45 minutos o baño María, entón acabanse de cociñar e non rompen. entón, Xulio Mato, xe, a pesar de non gustarlle os figos, vai un pouco de sobrado, porque vai facer a súa lambetada e a maiores unha conserva. Claro, porque había aquí moito figo, a mí non me gusta tirar as Comémolo cousas. cando queiramos, Eso é o bo. Eso é o bo. Claro. Imos a despensa e E comémolo. comémola e xa está. Eso, Socorro de Camello. Imos ver. Cal das dúas receitas crees que che poden gustar máis a ti que eres unha fan do figo? E aquí todo cheira ben, Si, ó. Hombre. Pero estás que dicir unha das dúas. Tiño que dicir unha das dúas. Sí, que Isto é, é moi difícil, Claro. Claro, que ti poñesme na boca do... Do lobo. Do lobo. Me cago en... Entre a espada e a parede.
entre a espada e a parede, Ai, coño. prefiero ir pa parede e non pa espada, Ai, non ca espada clave. Pois xa me dirás entón despois, vale, Socorro? Bueno, pois dígoche despois cando eu probe, Vou na mandar á zona dos sufridores, mándate ali a cadera e despois chamate, vale? Vou sufrir, vale. A sufrir un pouquiño. Un aplauso da Socorro de Camelle, que está con nós. No voltas co prato. Mi madriña, Mi madriña. Mira, Cañete, xa teña conserva, Xa estás a conserva feita? Se queres coller o teléfono, ven, se non enseño. Queres que o colla? Podo coller? Eu, espérate, sempre. Pois nada, non pasa nada. Vamos a atender a Xulio Mato. Mira. Vamos a atender a Xulio Mato porque Pilar ainda non estaba preparada, estaba por aí, pero ainda non Mira, está. a conserva hai que deixarlle sempre donde empeza a rosca, deixarlle libre pola dilatación, vale? Vale. Témola aí. Entón, agora, simplemente cerraríamos ben cerrado, sempre ben sellado e con tapa nova, acordarse. Tapa nova. Bote podese reutilizar, tapa sempre nova. Por qué? Porque a tapa só é dun solo uso. Porque non nos garantiza o hermetismo. Vale. De usar e tirar a tapa. De usar e tirar. Entón, isto meteríamolo ao baño de María. Non movas. Aí está. Isto meteríamolo ao baño de María durante 45 minutos. Agora sí que está Pilar. Veña, imos a Meaño. Pilar, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Eu ben. Bueno, así me gusta. Eu estou moi ben, Pilar, estou moi ben. A verdade é que sí. Vas a comer fijos, vas a estar ben. Xa, pero mira, a ver, a mí pásame como o Xulio. Eu vou nos probar, pero non che son moi fan dos figos, xa? Vamos probar, vas. Non é o meu. Ti se tiveras que escoller un dos dous, cal dis que che gusta máis? Das dúas elaboracións. Pues estamos las chicas, como estamos haciendo las chicas. O de Estefanía. O de Estefanía. Home, claro, ainda por riba, mira, vai levar crema pasteleira. Mira que crema pasteleira está facendo esta muller, que maravilla. Está facendo moi ben, sí. Que maravilla. Pero bueno, tamén está ben, Pilar, que che sobren podelos conservar como a Xulio. Ai, eu sí. É así. Bueno, Pilar, mandoche un bico moi grande, moitas grazas por chamar, e xa sabes que tens que vir un día ao programa. Moi ben. Vale. Veña. Veña, un biquiño. Chao. Oi, Xulio, ti és de figos? Non. Non, verdad? Que non. E a xente da casa sodes de figos? Ou non lle facedes moito caso? Pois que saibades que somos un dos principais produtores do mundo, Estamos no top 10 con máis de 25.000 toneladas cada ano, que a verdade non está nada mal. E quen é o maior produtor? Pois Turquía, con máis de 300.000. Aquí en Galicia hai quen lle chama aos figos de setembro vendimiños ou migueliños, por motivos máis que evidentes. E sí, de sempre nos gustaron moito, e mostra diso son as figueiras que hai aínda hoxe en zonas de ocupación castrexa. Das múltiples variedades, mellor non falo. Polo visto, unha boa breva non é comparable con case nada. Como contaba aquel dito popular, o que digo, a breva non é figo. E se non os queredes botar de menos, poñedeos en conserva. Todos os consellos e receitas de hoxe estarán, como sempre, en @avoltascoprato. Tamén a conserva de Xulio Mato, e a receita de Estefanía. Estefanía, milfollas, como vai o milfollas? Tenemos que sacar do forno. Esto porque pita. ¡Para de pitar! Sí. Estás poniendo nervioso esta. Dalle aí o botón, ti, hasta que cale. Non vai. Pasa un pouco como contigo, hai que insistir. Vamos a sacar, hai que sacar xa do forno. Un aplauso para Estefanía Colmeiro, Estefanía se está moi ben, va a dar un aplauso. Hai que sacar a masa. Hai que sacar a masa, a ver como está a masa. Estefanía non sabe como está a masa. Y... Bueno. Ay. Bueno, xa te encargas ti do forno. Xa me encargo eu. A ver, Estefanía, como quedou esa masa? ¡Hala! Que chula. Espectáculo. Moi ben, espectacular, sí. O bonito desta masa é que mércala e só tens que pasar polo forno. Sí. Non ten nada máis. Simplemente foi cortar, pinchar e fornear. E fixade, o sea, que masa tan espectacular, Fixoxe Estefanía. A crema pastelera, que a metí nunha manga, tamén a deixamos a refriar, vale? A crema pasteleira fala e deixala refriar na neveira ou fora? A ver, primeiro fora, hasta que estea temperada, e despois a neveira. Vale, moi ben. Para a crema pastelera foron 250 mililitros de leite, a vaíña de vainilla, que rica, 60 gramos de azúcar, 3 xemas de ovo e 25 gramos de fariña de milla. Moi ben, fariña milla. Fariña de milla refinada. Vale. Despois recordaremos tamén a xente na casa vai no ver e aí abaixo tamén vai aparecer as cantidades que ás veces son complicadas, sobre todo nas sobremesas, non? Que son difíciles, pois moi atentos e atentas. A ver, entón, tiñes tamén crema de queixo. A crema de queixo tamén a merquei. Tamén mercada, quero dicir que é algo que
Non hai que darlle tantas voltas. Queixo, que 250 gramos para esta... Crema de queixo, e iso que lle botaches, perdón? Receita. Nata, para agora lixeirala un pouquiño, para 250 de crema de queixo, boteille 50 de nata e azúcar moído, vale? Tédelo por aí, para anotar, para que estea coa libreta. E agora remexemos todo ben, para que se mesture. Azúcar moído, non? Sí. Boa, nata, queixo e azúcar moído, eso xa o podes comer a paladas, así nada máis. E isto vai a ser a outra capa. Trae, anda, trae. Vamos a pasar utensilio de traballo. Non, con isto estou ben. Pero gracias, Xulio, moi amable. Non quere o utensilio de traballo? É moi bonito que se axuden, pero de todos os xeitos vamos a intentar repartir... Ahora, vou dirixir con isto. Imos repartir os 50 euros en xogo. Imos alá, señoras e señores. Que dúas cremas utiliza Estefanía para a súa sobremesa? Pois crema pasteleira e crema de queixo. Crema pasteleira e crema de queixo, esa é a resposta que buscamos. 50 euros en xogo, 664 4834 19. Crema pasteleira e crema de queixo. Mira, fixadevos, estádelo vendo aí. Unha branca e outra de color crema, diría eu, amarela. Amarela. Cañotas. Amarela. De primeiro de primaria. Pero é color crema ou non? Sí. Pois entón. Color crema pastelera. Claro, exactamente. Branco e amarelo. Moi ben. Aí están esas dúas cremiñas. E aquí temos os figos que xo saltei. Que rico. Que rico. E agora milfollas. Mira que eu, sin ser superfan, vou probar as dúas elaboracións. Sin ser superfan de que? Dos figos. De ti sí, moitísimo. De ti moitísimo. Vamos repartir cartiños. Joaquín de Rianxo, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Boa tarde. Bueno, estamos ben, Oye, estivestes de festa por aí, non? Estamos de festa ainda, non? Entón, por eso igual tes a voz un pouco así ronca de ir pola noite por aí ou non? Sí. Bueno, pois Joaquín, veña, por 50 euriños. Que dúas cremas utiliza Estefanía para a súa sobremesa? Crema de queixo e crema pasteleira. Moi ben. Genial. 50 euros que van para gastar na Guadalupe. Moi ben. Moi ben. Gracias. Joaquín, o único que agardo é que eses 50 euros se gasten antes de que acabe a festa. Vale? Claro, vale. Veña, un bico grande, gracias por chamar. Igualmente. Talogueño, chao, talogueño. Mira, estamos vendo como está montando Estefanía Colmeiro as súas cremiñas, as súas bases de milfollas e as súas cremiñas. Por detrás está a amarela e por diante a branca. E supoño que aquí irán os figos, non? Os figos. Guau, que pasada, Estefanía. Supós ben. Supós ben. De verdade, Os figos, lembrate que aromaticei con cardamomo. Cardamomo. Viño doce. Cardamomo que machucou cañotas. Canela en rama. Ai, que ben. Moi ben. A ver, isto xa ves que é super doado. Sí. Pois está entrando moitas ganas, de verdade, de probalo, Gracias, cañotas. Tomade nota na casa, terás ganas de probalo, porque como ti tamén participaches neste doce. Claro, traballei, iso é así. Non, pero tomade nota na casa, porque moitas veces hai xente... O figo sempre ten detractores, non? E moitos fans. A ti por que non che gustan? Pois eu creo que é unha cousa, dende pequeno nós tiñamos figueira na casa de meus avós, e non era das froitas, tiñamos moitísimos frutais, moitísimos. E como non era da froita, a froita a que máis cariño lle tiña, supoño que por eso me quedou aí. Correcto. Eso na cabeciña. Pero bueno, ao mellor probos agora e digo, que ricos están. Claro, é que eso é o que che vai a pasar. Coa túa receita, non? Coa miña receita ou coa de Xulio. Ou con calquera das receitas, claro. Con calquera das dúas. Mira, un aplauso para Estefanía Colmeiro. Mirade, que milfollas tan bonito, E para rematalo, vámoslo espolvorear con azúcar moído e canela. Vale? Fácil, sinxelo e riquísimo. Maravillosa Estefanía Colmeiro. Vamos ver que fai Xulio Figomato. Veña. Yo la encontré comiendo higos. Higos. Estou rematando, xa me vou. Higos. Xulio, levas ali atendendo a Estefanía, non me vayas aquí facendo mono, Vale, ten razón, perdón. Son todo teu, Xulio Mato. Vamos a poñernos serios, porque tanta monada a mí non me... Todo teu. Bueno, mira, como che dixen, dos tipos de yogur, vale? Un yogur natural azucarado, simplemente con un poquinho de azúcar, e aquí botelle o resultado de saltear ese figo, que ves que cambia de cor. O resultado é a salsiña que quedou, non? A salsiña, claro, o xugo do figo, o mel... O xugo do resultado. Joder, que paciencia tengo que ter. Bueno, entón, ahora, para conseguir outra capa, vamos colocar aí unha culler. Vale. Vamos a ir subindo,
Vamos a ir subindo. Vale. E así temos as dúas capiñas. Vale, moi ben, gustoume. Quedoulle a capiña ben diferenciada por poñer a culler por debaixo. Eso é. Entón, aquí vamos a colocar que rico, Xulio. Tampouco moitos, porque eu non son moito de figo. Que bonito. Que bonito. 3. 3. E 4. 4, que serían 2 figos, por persoa, que é o que recomendan as... Bueno, está moi bonito, Xulio, de verdade. E por riba moín unha poquinha galleta, unha galleta a que máis nos guste, e vamos a espolvorear por encima tamén. Vamos a botar por riba a galleta, que podemos coller a galleta que máis nos guste, porque vai quedar espectacular isto de Xulio. Atención, atención a isto. Todo ca galleta, que faga unha boa capa, por qué? Porque así vamos topar crujiente cada bocado. E ten ese toque crocante, claro, despois. Non fai falta rompela de todo, como ves, un pouco po e un pouco de... Moi ben. Que maravilla. Que maravilla. E así, igual hasta nos gusta a ti e a min o figo, Eu creo que ten que vir ver isto, Socorro, Pois, por min que veña. Por favor, Socorro, levántate, camiña cara a nós e ven probar. Vente por aquí, Socorro, un aplauso para ela, levántate, veña. Socorro! Auxilio! Que che parece isto? Como ves, Socorro? Eu vexo perfecto. Ti velo perfecto? Eu estas cousas e dulces máis. Gustanche os doces, sí. É lerpeira, lo. Son lerpeira. Pois mira, eu pensaba que antes cando dixetes hai canto doce, pensei que era porque non che chistaba moito. No, ao contrario. Vale. O sea que ti tamén non entendes as cousas. Ten razón. Por Dios. Así todos os días. Está rebelde, Está rebelde, dime. Vamos coa pregunta de concurso, a ver se o sabes ti. Con que salteou Xulio os figos da súa lambetada? Ai, con que se... Ai, con que sería? Con mel e azar. Moi ben. Con mel e azar. Moi ben. 664483419, chamada a voltas co prata, levade 50 eurinhos. Con que, Xulio? Con mel e azar. Oye, e vou pedir un super aplauso para Xulio Mato porque lle quedou espectacular. Un aplauso para ele. Socorro, vente comigo e vamos probar. Eu vou contigo a donde sea. A donde sea, veña, pues vamos á zona de probador. Tira palo. Tira máis palo. Tira máis pa aí, pa zona de probador. Aí está. Con mantel e todo, Con mantel, auga, mira. Madre mía. É o que merece Socorro de Camelle, que nos vai traer unha super receita hoxe. Así que, Socorro, cando queiras... Este couso a cortar non rachará. Claro, é o seu. O seu é que rache para que poidas comer. Socorro, tes un minuto para probar, así que... Na máis. Hai que tan profundo, Dios mío. Esta é unha desgración. Valle dando, Socorro, a ver se repartimos mentras tanto cartiños. A ver. Dalle aí, imos repartir cartos. Sí, pero desfaise todo, ai que pena, Dios mío. Pilar de Tomiño, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás, Pilar? Bueno, viendo el programa vuestro. Vendo o programa, sí. Bueno, que che parecen as receitas? Estupendas. Lo que pasa que a mí no me gustan los higos tampoco. Outra máis. Sigo comendo, verdad? Outra máis. Ti como que queres? Probar dúas, Socorro, probar dúas. Bueno, oye, Pilar, o que che gustan seguro son os 50 euros. Non te dá tempo. Pues sí, como cualquiera. Eso sí. Pois veña, imos alá. Con que salteou Xulio? Era a pregunta, non? Con que salteou Xulio os seus figos? Con mel e azar. Moi ben, 50 euros que va para Tomiño. Moi ben. Un bico moi grande, Pilar, gracias por chamar. A vosotros también. Veña, chao. Por vuestro programa. Moitas gracias, chao. Chao. Socorro. Socorro. Vale, Socorro xa está. Socorro xa está ben, ela. Va ben, xa lle deu algo. Non me fai falta agua, ton ben. Está acabando... Ton perfecto. Está acabando os figos, a temporada de figos, a nos aproveitamos para cociñalos. Socorro probou con ganas, Probou con ganas. Con ganas non dá tempo de comer nada. Pois imos alá, Socorro. Quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? A ver, vos están os dous. A verdade é que están riquísimos os dous. Xulio, Estefanía, Xulio. Pero Estefanía gustoume moito. Estefanía Colmeiro con ese 1000 follas de figos, crema pasteleira e queixo crema. Moi ben. Para Socorro, que gustouche? E mi gustoume, sí. Alégrome. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa hora galega. Imos merendar figos. Eu prometo probalos. Vémonos mañán con máis receitas. En donde? Aquí. No voltas co prato. Chao. Ata mañá.